3 días de troula, 10 concertos e un paseo en catamarán. Así se presenta este ano o Festival Entre Bateas na Pobra do Caramiñal. Trátase da terceira edición e xa arrancou cun dos seus pratos fortes, o paseo en catamarán pola ría da Arousa. Os grupos Coqui, Fan e Molonius Dop foron os elixidos para amenizar o percorrido. Pero mañá comeza a festa de verdade, que se alargará ata o sábado. Será o momento do metal e os encargados de facelo os grupos Narco ou Golpe Radical o venres e Defcon 2 ou Bellaco o sábado. Desde que comezamos co proxecto Narco, era a banda que queríamos traer sempre e non se podía. Este ano por fin se deu a posibilidade e estamos moi contentos. Como comparten a esencia con Defcon 2 e tiñamos moita facilidade, pois xa completamos eses son os cabezas de cartel. Narco para o venres e para o sábado Defcon 2. As bandas que eran pequenas o ano pasado, o que completaban o cartel, pois este ano hai un poquinho máis de nivel tamén nesa parte do festi. Unha aposta forte pola música metal, que un ano máis recibe o apoio do goberno local, xa que, ademais de entreter, serve para reforzar o turismo. Estímase que se acerquen ata a Pobra unhas 2000 persoas. Pretendemos que se incremente o número de asistencia, que o festival crezca, que se faga con esa data fixa para vindeiros anos, vindeiras edicións, e esta é a terceira que foi medrando paulatinamente e nos fixo ter que trasladar a Praza Maior. Se firmou un convenio, como xa o ano pasado, entre a asociación e o Concello. O Concello vai aportar 24.000 euros para a organización deste festival e o orzamento total son uns 31.000 euros, que veñen tamén pois da propia barra, das ventas de merchandising e de patrocinio tamén, vale? E, polo tanto, os concertos son de balde e terán lugar na Praza Maior, de 9 da noite a 3 da mañá, e a acampada será gratuita no Parque do Castelo. O grupo local Golpe Radical aproveitará a ocasión para gravar un videoclip en directo.